Buenas tardes. Bueno, con esta música de gaita vamos a comenzar co acto, cos actos do Día das Letras Galegas. Os actos se van dividir no siguiente. Vai haber unha conferencia a cargo de Alexandre Ripoll, entón, despois, a continuación, teremos unha actuación dun grupo de gaiteiros formados aquí na escola. Manuel é o seu profesor. Entón, estes rapaces nos van a deleitar con 4 ou 5 cancións que veredes o progreso. Parten de cero e veredes en este momento como xa teñen un nivel moi interesante, non? Bueno, repito, isto forma parte das actividades que hai nesta sociedade, cousa importante, cousa que hai que valorar. Moi ben, a continuación, unha vez que termine este grupo de gaiteiros, vamos a hacer a queimada, unha tradicional queimada, que vai ser acompañada con bola azucarada do forno do campo de Ribes. Isto tamén é propaganda, tamén entra no acto. Moi ben. E nada máis, entón deixemos con Alexandre, si ven antes o noso veciño, Mauriz, vai facer unha presentación deste home de tal forma que todos tiñades unha idea moi clara de quen é o señor que vai falar. Nada máis. Moi ben, gracias. Boas tardes, gracias Andrés. É para mí un enorme placer poder presentaros a Alexandre Ripoll, compañeiro do Instituto de Barallobre. Levamos moito tempo xa xuntos. Sempre presentar un amigo é bastante agradable. Quero destacar varias facetas de Alexandre. En primeiro lugar, a súa faceta como profesor. De 16 anos de experiencia no Instituto de Barallobre, na asignatura nas materias de lingua e literatura galega. Aparte desto, catedrático da asignatura, é unha persoa volcada no ensino. Aparte de toda a súa faceta docente, preocupado sempre pola innovación pedagóxica, da xestión do centro, levando a cabo numerosos cargos dentro do instituto, desde director, xefe de estudios, vicedirector. É unha persoa sempre volcada na docencia. Outra faceta que quero destacar é a súa faceta precisamente como investigador. Temos diante de nós tal vez un dos máximos especialistas en literatura medieval galega. A parte das súas investigacións e das publicacións que levou a cabo, é tamén doutor en filoloxía galega e fixo o seu doutoramento precisamente sobre as cantigas de Amigo, os trovadores da época medieval e as canchas. Toda esta literatura medieval ten como fruto diversas publicacións, incluso libros, publicacións en revistas e tamén libros. Ben, por último, tamén, xa para rematar, un terceiro aspecto. Xa non só como docente, xa non só como investigador, sino que o seu saber traspasa eses ámbitos e tamén chega a ser un amplo coñecedor da cultura galega, da literatura galega en todos os seus séculos. De aí que tamén sería un enorme especialista para falarnos da figura de Murguía. Por tanto, vos deixo con Alexandre Ripoll. Boas tardes. De todo, quero agradecer a esta sociedade técnica de Andrés. Agradecer, por suposto, ao meu compañeiro, José Mauriz, ter esta presentación e xa vou comentar o que vou falar. En primeiro lugar, pois falarei do que é o significado do Día das Letras Galegas, a orixe desta celebración, para pasar despois a falar da vida, da obra e da trascendencia que tivo Manuel Murguía pois na cultura galega e no sentimento de galeguidade e galeguismo. Comezarei pois falando da vida. Manuel Murguía nace un 17 de maio, primeiro comezarei falando do sentido das letras galegas. Aquí enlazamos precisamente que se celebra o mesmo día que naceu Murguía e o mesmo día que Rosalía de Castro publicou o primeiro. Esta celebración das letras galegas foi instituída no ano 1963 pola Real Academia Galega, conmemorando o centenario da publicación do libro Cantares Gallegos de Rosalía. E cada ano
foi adicado a un autor. Primeiro a José de Castro, e os anos sucesivos a Castelao, a Francisco Añón, Eduardo Pondal, Curros Enríquez, a diversos autores ata a actualidade. As condicións para dedicarse a un autor de as letras galegas eran basicamente dúas. Unha primeira que era levar un mínimo de 10 anos morto, e unha segunda condición ter toda a obra ou a parte máis importante da súa obra en galego. A primeira condición, como vemos, cúmprese no caso de Murguía. E a segunda, neste caso, este ano fixo unha excepción académica. Efectivamente, Manuel Murguía, como veremos, ten unha parte mínima da obra en galego. Sen embargo, foi o autor, o personaxe galego que máis fixo porque outros escribisen en galego e por dignificar a nosa lingua e a nosa cultura. Por este motivo, consideramos que está sobradamente merecido que se dedique este ano, un ano ademais emblemático, como é o ano 2000, o Día das Letras Galegas. Hai que salientar que levamos 3 anos seguidos un tanto singulares. Recordemos que no ano 1998 foi dedicado a 3 autores, os 3 Segreixo, cantores do Margarico, 3 poetas medievais, Mendiño, Xoán de Cangas e Martín Codas, que o ano pasado foi dedicado a un autor que foi fusilado, foi paseado no ano 36, a Roberto Blanco Torres, e un pouco como culminación destes 3 anos, precisamente, que coinciden coa nova andaina da Academia baixo a presidencia do actual presidente de Francisco Fernández de Riego, pois decidiron, eu penso que moi acertadamente, dedicar un ano emblemático a Manuel Murguía. Comenzarei falando do que son os aspectos biográficos de Manuel Murguía. Como dixen, Manuel Murguía naceu un 17 de maio do ano 1833. Naceu, diríamos, un pouco por casualidade no lugar de Froxier, en Santiuso do Seiro, no concello de Arteixo. Algúns biógrafos, no caso, por exemplo, de Vicente Risco, dicían que esta casualidade foi debida a que a súa nai, dona Concepción Murguía, ia ofrecida a Virxe da Pastoriza e que se lle anticipou o parto. E entón, tivo que dar a luz na casa dun labrego que se chamaba Juan Naya, e deu a luz nese lugar. De todas maneiras, resulta un tanto sorprendente se pensamos nunha ruta desde a Coruña a Pastoriza, que chegase a dar a luz en Froxier, que queda precisamente un pouco máis longe. Sexa como fose, o certo é que sí que deu a luz ali, e que foi logo bautizado no santuario da Virxe da Pastoriza. O seu pai era boticario e a nai, Concepción Murguía, era oriunda do País Vasco, de concreto de Ollazo. O pai, Xoán Martínez de Castro, nacera en Santiago, aínda que a familia era de Laxe. Manuel Murguía pasa os seus primeiros anos, menos 4 ou 5 anos, na Coruña. Nesta cidade, reside na Rúa de Garás, que é o que hoxe é a avenida de Linares Rivas. Nesta mesma cidade nacen os 2 irmáns que tivo, Nicolás, que era uns anos máis novo, en 1835, e Teresa, que nace no 1836. Xa a partir de 1837-38, 4 ou 5 anos, xa se trasladan a Santiago. En Santiago, o pai ten unha botica no que se chamaba por aquela época Praza do Campo, que hoxe é a Praza de Cervantes. En Santiago, pois ali, xa a partir de 1844, inicia os estudios de bacharelato. Non foi, en contra do que se pudera pensar, dada a súa talla intelectual, non foi un alumno brillante, e además,
repetiu un dos cursos. Digo isto en plan de desmitificar ás veces determinados fracasos escolares ou determinadas dificultades nos estudios. Hai dificultades que se poden dar nun momento dado por unha conxuntura e que despois levan a éxitos intelectuais grandes. O caso máis coñecido, o caso de Einstein, que suspendía as matemáticas, ou casos de escritores galegos que tiveron dificultades veces en bacharelato ou nos estudos universitarios, como Álvaro Cunqueiro ou Anxel Font. O certo é que, como digo, inicia estes estudos. Por esta época, vamos a falar da década dos anos 1840 en Santiago, prodúcense os sucesos de 1846. Neste ano hai unha revolución, unha sublevación de militares liberais progresistas con apoio de intelectuais galegos como Francisco Añón ou o máis coñecido Antolín Farabi, canto líder civil desta sublevación. Durante 2 meses ten un relativo éxito, chega a constituirse unha xunta suprema nacionalista, unha rebelión contra o goberno do conservador de Narváez, non contra a raíña Isabel II, a que recoñecen como xefa do Estado, e propugna diversos cambios, como é no tema económico, a abolición do sistema tributario injusto, ou a posibilidade de ter un comercio exterior libre fronte ao sistema de arancéis que limitaba o comercio e que cortaba toda a posibilidade de desenvolvemento da economía galega para beneficio tanto da oligarquía do cereal de Castela como dos grupos industriais vascos e cataláns. Como dixen, tivo un éxito relativo durante 2 meses, pero finalmente os militares foron derrotados. Os militares que estaban ao mando do comandante Solís foron derrotados na batalla de Cacheiras e finalmente foron fusilados e encarrados. Existen monumentos mártires de Carral, mentras que os civis que o apoiaron sufriron algúns o cárcere e a maioría tiveron que exiliarse. El viviu estes sucesos con 13 anos, cando a botica do seu pai tivo que transformarse en hospital de campaña e tiveron que atender os feridos. Mesmo el conta a impresión que lle produciu ver como morría un dos oficiais ali na botica. Estaban el, os irmáns, el e Nicolás, e axudando o pai a atender a estes feridos. Como dixen, continúa os estudios de bacharelato, repite o 4º curso e inicia o curso preparatorio. Naquela época había un curso preparatorio que era común para medicina e farmacia. El realmente inicia este curso máis que nada coa intención de continuar co negocio familiar, non por estar, digamos, especialmente motivado ese tipo de estudios, cousa que bastante frecuente no caso da farmacia, dos boticarios que han de continuar co negocio familiar. Xa no ano 1851 trasladase a Madrid para continuar os estudios. Inicia unha etapa de vida bohemia, frecuentando tertulias en Madrid, e tamén comeza co que será a súa paixón, a creación literaria, colaborando en diversas revistas. Nesta época hai que salientar a amizade cos irmáns Chao, Alexandre e Eduardo Chao, ou cos irmáns Avendario, o pintor Serafín e a súa irmá Elina. Colabora con diversos xornais, no xornal da Iberia. El foi un escritor precoz, con 17 anos xa tiña escrita mediante parte das lo que será a súa primeira novela, posto en castelán, Desde el cielo, novela Desde el cielo, e tamén nestes anos, durante os anos de Madrid, comeza a escribir algúns poemas que están, a maioría deles en castelán, pero algún deles xa está en galego. Caso, por exemplo, o primeiro poema que publica no ano que escribe, en 1854, Nena das Soledades, e que publicará 2 anos máis tarde
no xornal La Oliva en Vigo. Vigo data de escrita en 1854, en canto que por aquela época existía un costume entre as señoritas, digamos, de clase media alta ou clase alta, que era facer unhas coleccións de poemas de poetas que podían ter algún renome ou non, ou simplemente os amigos afeccionados á poesía, ian recollendo estes poemas e facendo o seu propio álbum, igual que tamén recollían pois debuxos ou caricaturas ou láminas de pintores, non? Era un costume que había por esta época de facer o álbum, non? De pinturas, de debuxos ou de poemas. É unha época, decía, de vida bohemia, de tertulias, e na que vai deixando pouco a pouco os estudos. Son os estudos para os que non está, non ten outra motivación do que pode ser a continuidade do negocio familiar, e ao mesmo tempo, pois, vai profesionalizarse como xornalista e como escritor. Vai ter os ingresos que se poden considerar como suficientes para a época, e prosegue pois, coas súas colaboracións na prensa. Nesta época pois, podemos ver casos como a pesadísima publicación de Desde el Cielo ou El Ángel de la Muerte, é dicir, son novelas que vai publicando, ou xa máis adiante publicarás, ou xa máis tarde, a novela de Géminis. Ben, o día 10 de outubro de 1858 casa con Rosalía de Castro, a quen coñecera probablemente o ano anterior, cando precisamente coa súa actividade profesional como xornalista. Rosalía reside en Madrid desde 1856 e publica o seu primeiro libro de poemas, La Flor, en 1857. Murguía fai unha crítica moi favorable deste libro, moi favorable, e casa con Rosalía. Hai autores que insinuaron que posiblemente que se tivesen coñecido antes. Parece que é un tanto difícil este feito, porque Murguía residía habitualmente en Madrid durante a mediante parte do ano, únicamente viña a Santiago no verán, e da casualidade de que eses meses Rosalía non estaba en Santiago. Podían parar, pero o que facían era que trasladarse ou ben a Padrón ou ao ten estado en outra época, o mellor en Uxía, en casa da familia de Pondal. Si é certo que tiñan amigos comuns, como é Eduardo Pondal, toda a familia Pondal, e como tamén podemos contar a Aurelio Aguirre, unha persoa que esteve moi relacionado tanto con Rosalía como con Manuel Murguía, non? O que puido ter sido o primeiro gran poeta galego e que, sen embargo, faleceu prematuramente, o afogado no ano 1858, mesmo ano no que casa. Casa, como dixe, o día 10 de outubro de 1858 e, posteriormente, regresa a Galicia. O matrimonio con Rosalía vai supoñer un influxo mutuo no outro, non? Tense falado moito do influxo de Pondal, de Murguía en Rosalía, igual que sucedería tamén con Pondal, para que se escriba en galego. Sen embargo, hai que recoñecer que Rosalía tamén influe en Murguía no feito de que cambia por completo de estilo. Este ano, pois, 1858, finais de 1858, trata de buscar un emprego fixo. De feito, diríxese ao que era naquela época o ministro galego, o señor Bugallal, para pedirlle unha praza como profesor nun instituto de Galicia. Tamén trata de ingresar na carreira diplomática, seguindo os pasos do seu amigo de Rodríguez Xoán, José Rodríguez Xoán. En 1959 regresa a Galicia, está en Galicia, e ali é onde nace, en Santiago, nace a súa primeira filla do matrimonio, Alexandra. Xa en un ano máis tarde trasladanse a Vigo, e en Vigo colabora no xornal El Niño. Este xornal El Niño é o resultado do cambio de nome do anterior xornal La Oliva.
el xa colaboraba desde Madrid enviando crónicas e mesmo publicando textos de creación literaria, narracións ou poemas. Sen embargo, como te resultas dunha multa que era impagable naquela época, eran 2.500 reais, pero unha cantidad importante, decidiron os propietarios que o pechasen e cambiar de cabeceira e seguir funcionando. Entón, tiveron que cambiar e a partir dese momento pasou a ser el libro. El traballa como redactor en 1860 e tamén en 1862, que cando comeza a traballar no que pretende ser un diccionario de escritores galegos, non? Nesta época entra en relación tamén co editor Compañel, que será quen publique o libro de Rosalía, o libro de Rosalía, Cantares Gallegos, que é publicado un 17 de maio de 1873, xusto cando Murguía cumpría 30 anos, como se fose un agasallo de cumpleaños. Xa se pon tamén a traballar, hai un cambio, como decía, de estilo. Se antes estaba centrado no que poden ser os xéneros creativos, novela, sobre todo, agora vai a ocuparse principalmente da investigación. Entón, está, como dixen, co Dicionario de Escritores Galegos, e xa en 1800 despois ponse a traballar co que sería a súa historia de Galicia, unha obra monumental que publicará en 5 tomos. En 1865 marcha a Lugo e comeza ali a publicar a historia. De Lugo, hai unha anécdota que afecta sobre todo a Rosalía, cando pretende publicar un artigo sobre os seminaristas, os podios, os seminaristas pobres que tiñan que traer da casa os produtos para a súa alimentación. Isto foi considerado como unha ofensa por parte dos seminarios, dos demais seminaristas, e apedrearon a imprenta na que se ia imprimir este traballo. El está en Lugo e aí traballa sobre a historia. Vai sacando os primeiros fascículos, por aquela época había que publicar por entregas, e finalmente completa en 1866 o primeiro volume. Trasladase de novo a Santiago. Hai unha cantidad de cambios na residencia e na vida do matrimonio debido a propia inestabilidade laboral de Murguía. En Santiago nace a segunda filla, Aura, e neste ano, 1868, é cando se produce a revolución, chamada Revolución Gloriosa, en setembro, contra Isabel II. É desterrada Isabel II, produce un levantamento militar dos generais Serrano, Almirante Topete, e Murguía é o xefe do Comité da Xunta Revolucionaria de Santiago, en setembro. E en novembro deste ano acaba o que el desexaba, ter un posto de funcionario, e é nomeado funcionario do Corpo de Arquivos e Bibliotecas, arquivos, bibliotecarios e anticuarios, sendo destinado no arquivo de Simancas. Trasladase a vivir con el Rosalía, e por esta época é cando Rosalía de Castro escribe, como segundo nos di a maioría, a parte importante dos poemas de Follas Novas, que foron escritos vivindo en Castela, no Desterro, a parte que poida ser unha metáfora, pois probablemente haxe acusado de verdade que foron escritos na etapa de Simancas, que non durou moito porque en 1870 regresa, cando é nome para Galicia, porque foi nomeado xefe do arquivo do Reino de Galicia na Coruña. E aquí nacen en Galicia os irmáns xemelgos de fillos que eran Ovidio, que sería un pintor famoso, e Gala. Nacen outros fillos, como o caso de outros anos máis tarde, Amara, ou no 75 Adriano Dorato, que morrería un ano máis tarde. A última filla do matrimonio nace no ano 1876
1877 Valentina e morre pouco despois de nacer. Ben, no ano 1875 Murguía foi cesado como arquiveiro por non reunir, segundo se considerou o goberno no momento, as condicións que exixía a lei. Un dos problemas que terá ao longo da vida derivados da carencia dun título universitario, que non chegou a acabar con esa carreira, simplemente tiña o bacharelato. Posteriormente cambiano a bibliotecas, pasan a usar bibliotecario, destinado a Valencia, pero é igualmente cesado porque consideran que non tomou posesión no prazo de vida. Isto motiva que teña que traballar de novo no seu oficio anterior como xornalista en diversas publicacións e especialmente hai que salientar que desde o ano 1879 dirixe a revista La Ilustración Gallega e Asturiana en Madrid. Isto provocará tamén que unha separación física do matrimonio. Rosalía queda en Galicia cos fillos, mentras que Murguía ten que estar en Madrid atendendo o seu traballo. Digo, é importante esta revista porque nela, un ano máis tarde, vaise publicar por entregas a primeira novela galega, Maxina, de Marcial Valladares. E continúa tamén por esta época os seus estudios históricos. Xa en 1875, o 15 de xullo, é o día que falece Rosalía de Castro. Foi ese ano tamén nomeado cronista oficial do Reino de Galicia. Dirixe tamén unha publicación en Santiago, na región gallega, e inicia a colección de Biblioteca Gallega de Dr. Andrés Martínez Salazar coa publicación do seu libro sobre literatura galega, sobre os autores que precederon a Rosalía, titulado Los Precursores. Nestas épocas, unha vez morta Rosalía, pois digamos a época máis importante na súa actividade política, coa fundación da Asociación Regionalista no ano 1889, na que se dá unha confluencia dentro do que é o galeguismo entre as dúas, digamos, as dúas tendencias, ou as dúas orixes. Unha orixe de tipo liberal progresista, a que estaba escrito Murguía, e unha orixe católico conservadora carlista, Alfredo Brañas. Os dous confluen nesta asociación, de feito, pois, acabarán presentándose unhas eleccións, que sacarán os dous concelleiros en Santiago, e ademais, pois, tamén inician contactos con entidades similares en Cataluña, Liga de Campo Cataluña. Un ano máis tarde, en 1891, é cando, a instancias desta asociación regionalista, realizase o traslado dos restos de Rosalía desde o cemiterio de Adina, Padrón, ao seu emplazamento actual no Panteón de Galegos Ilustres en Santiago. Tamén celebranse este ano os Xogos Florais, el presidio os Xogos Florais de Tui, e ali pois fai unha defensa encendida do noso idioma, un discurso que é un dos textos que se conservan íntegros del en galego. No 1892 regresa no corpo de arquiveiros e bibliotecarios e é destinado á Biblioteca da Universidade de Santiago. Máis tarde será trasladado ao arquivo da Delegación de Facenda da Coruña. E tamén, por uns anos máis tarde, en 1895, publica os poemas, a escolma de compilación de poemas que tiña en outros medios, poñéndolle un título irónico, un libro de poemas, pero puxo o título en prosa. Aí nos aparecen poemas en os dous idiomas, tanto en galego como en castellano. 1897 é cando ten a segunda iniciativa en canto a organización política, que é a fundación do chamada Liga Gallega. Intenta ter un partido político, sen embargo, fracasa en canto que non se van a adherir a esta organización máis que o grupo de Santiago, non? Ese grupo que ia organizado en Santiago.
morre no ano 1900 o seu fillo, o único fillo varón que tiña, que era Ovidio, e xa 5 anos máis tarde xubilado sen soldo, dentro do que o Corpo de Arquiveiros do Estado. Si participa en 1906 na fundación da Real Academia Galega e foi precisamente nomeado como seu primeiro presidente. El foi xubilado, pero sen soldo. As súas necesidades económicas obrigaron a traballar de novo como arquiveiro, esta vez na Deputación da Coruña. Desta época é cando frecuenta a tertulia da librería de Carré, unha librería que estaba na Rúa Real, na Coruña, onde está hoxe a farmacia Villar, e esta tertulia recibiu o nome de Cova Céltica, un nome posto, digamos, polos rivais, o grupo de Pontevedra, co que polemizaba un día, que non era este detalle, a polémica con Celso de la Vega sobre a orixe galega dos celtas, a orixe galega en cantos celtas, ou ben a unha orixe grega. Celso de la Vega dixo que esta era unha cova céltica porque defendían a orixe celta. Xa continúa os seus traballos de investigación histórica, continúa publicando sucesivamente os volumes da súa monumental Historia de Galicia e en 1913 recibe unha homenaxe con ocasión de cumprir os 80 anos. Seguiu un labor infatigable, non participou, sen embargo, nas iniciativas que aparecen a posteriori desta data, como son as Irmandades de Fala, probablemente debido a súa avanzada idade. E xa, finalmente, decir que morreu un día 1 de febreiro de 1823 na Coruña. Estivo a punto de cumprir os 90 anos e estivo traballando ata prácticamente o día de súa morte. Mesmo, a pesar do deterioro físico, despois de sufrir unha fractura de cadera que o tiña inmobilizado na casa. Deixou, cando morreu, material para poder sacar, según estima o profesor Asientos, uns 10 volumes máis. En canto a obra, pois podemos distinguir en parte, xa se foi comentado, pois unha parte que é obra de creación, o que podemos enmarcar como poesía e narrativa. Son textos escritos, todos eles, antes do ano 1859. E podemos ver, pois iso que citei, ainda que fose publicado máis tarde, o seu libro de poemas en prosa, publicado en 1895, e xa as novelas Desde el cielo, publicada no ano 1856, ainda que me aparecese por entregas un ano antes, El ángel de la muerte, de 1857, Mientras duerme, deste mesmo ano, ou a novela histórica Diego Selmírez, de 1859. Hai un libro moi curioso, que é un libro titulado La primera luz, que é un libro de lecturas para as escolas, no que defende a introducción no sistema escolar pois da nosa cultura e de temas pois relacionados con os alivos, publicado pois, no ano 1859, unha reedición no 1860. Sen embargo, o fundamental de Murguía é o ensaio. O ensaio que considero pois, clasificable, se que se pode clasificar en tres campos: o de tema literario, o de tema histórico e o de tema político. Comezando polo de tema literario, pois el inicia pois, o que pretendía ser pois, un dicionario de escritores galegos. Vai xuntando entregas, vai preparando partes, clasificando e, finalmente, completa únicamente o primeiro. Debido á falta de éxito que tivo esta obra, pois non continuou con ela. Mais adiante, este dicionario se comenzara a preparar en 1862, máis adiante xa, cando hai unha infraestructura editorial, como é o caso do editor Andrés Martínez Salazar, saca o que será a obra culminante no ensaio literario, o libro Los Precursores.
no ano 1885 na Coruña. Como ia preparando estas obras? Murguía era un home moi minucioso. En calquera tema que fose, calquera información que recibía, ia creando pues, unhas carpetas nas que introducía que fosen recortes, notas, e con todo isto que ia acumulando, despois preparaba os libros. Dentro, por suposto, recibía unha información porque mantía unha intensísima correspondencia. Correspondencia dentro, xa non digo, non só dentro de Galicia, dentro de toda España, sino con informadores que tiña en Portugal, en Francia, en Inglaterra, el mesmo en Norteamérica. El durante algún tempo foi corresponsal dun xornal norteamericano en Italia, e toda a información que recibía, que consideraba interesante, pois ia metendo nestas carpetas. Tamén contaba para isto coa colaboración da súa filla. De feito, moitas destas fichas que nos conservan hoxe en día na Real Academia Galega aparecen coa caligrafía non se quede muller, e a caligrafía pois, da súa filla Alexandra, non? Este libro, Los Precursores, pois é un estudio sobre todos os escritores galegos que precederon século XIX, que precederon a Rosalía de Castro. El xa intentara con compañero, xunto con José Rodríguez Seoane, intentaran de facer o que sería unha suma literaria. Pretendían que se publicase toda a obra literaria anterior, comenzando polos cancioneiros medievais. Vamos a publicar as cantigas de Afonso X, as cantigas dos trovadores medievais, algún texto en prosa, e seguindo pois, polos textos dos autores do século XVIII, Sarmiento, Feixóo, e os ilustrados, suma, e continuar con todos estes. Esta obra, que ainda non se fixo, hai intentos, hai unhas partes de bibliotecas, e agora, de feito, vendo pois, coas novas tecnoloxías, hai un intento de levar adiante esta idea deles que se la que é o actual proxecto Tomiño, que é poñer toda esta obra en internet. En parte xa se está conservando. Pois este sería, a contribución máis importante a o que foi pois, o ensaio literario. Junto con estes libros, pois ten outros artigos. Sin embargo, o máis importante de Murguía pois é o tema da historia. El é consciente de que para a recuperación de identidade dun pobo ten que ter unha historia. E esa historia ten que ser creada con rigor científico. El preocúpase desde un principio de crear unha historia de Galicia e para eso non lle importa entrar en polémicas como de feito entrou con Vicente. Os dous traballan aproximadamente pois, durante esa mesma época no tema da historia. Vicente publica antes, por suposto, e Vicento na historia continúa seguindo pois, os criterios anteriores, criterios que xa eran propios da historia da época medieval. Por exemplo, cando se fala da época anterior á romanización, pois Vicento pois, copia da Biblia, empeza a falar pois, de descendentes de Noé como antepasados do povo galego e de heróis da antigüedade clásica, da Ilíada, da Odisea, mete pois, todo isto, todo que son mitos dentro da historia. Murguía, polo contrario, trata de facer unha historia realmente científica. Unha historia científica, é dicir, hai que depurar todo o que se consideraba como mito, este aspecto mitolóxico, este aspecto de que se nega vamos, que non ten nada que ver con a realidade, e para iso, e ademais, considera que a historia ten que ter un papel de dinamización na cultura e de dinamización na propia identidade do povo. Para iso, que é o que busca? Pois primeiro, afirmar unha orixe celta dos galegos. Unha orixe celta e para ese todo o anterior á romanización para Murguía somos celtas e terá que botar mante información procedente de outras culturas célticas, como é o caso da cultura irlandesa. El,
na súa historia, crean o discurso do que será despois a base do nacionalismo galego, moderno, a identificación de Galicia como nación. Sen embargo, el vive nunha época na que esa concepción de nación ten unhas características determinadas que a ligan á raza. Entón, como ha de definir a nación galega, o carácter de nación de Galicia? Pois ha de definirlo porque Galicia é unha raza celta. É para iso que ha de botar man, pois de todo o que pode ser historia e todo o que poden ser mitos e lendas da historia dos povos celtas, en particular de Irlanda. Algunas das lendas irlandesas, no caso da lenda de Breogán, pasan a historia galega da man de Murguía e de Ondara, man dos autores. Por que? Porque tiveron coñecemento delas precisamente por unha traducción feita por un crego irlandés que estaba exiliado en Santiago e les traduciu este libro de lendas irlandesas, o libro das invasións ou Leabán Gabala, na que se conta como Irlanda fora invadida por Breogán, que era un rei procedente do sur. Contan aí nesta lenda como precisamente o que fai un día é adaptar a realidade galega, sitúa a Breogán e o seu fillo ir Galicia, máis ou menos na Coruña, pon a ir no lugar que ocupa a Torre de Hércules, un día moi claro albisca Irlanda, eu diría que máis ben albiscaría a entrada da ría de Ferrol, e decide ir a Lobo. Chega a Irlanda, namórase da filla do rei, e o rei, considerando que non é digno de casar coa súa filla, decide matar. Os compañeiros de Iz recollen o seu corpo, trasladan de novo a Galicia e Breogán organiza un exército, embarca e invade e conquista Irlanda. Esta é a versión que transmite Murguía, que despois pasa á poética de Pondale que temos incluída no noso himno, no himno galego. Sen embargo, é un feito procedente da historia irlandesa. Esta historia que tamén ten evidentes anacronismos. Por esta época non estaban feitas as datacións, non tiñamos avanzada a prehistoria, esta estratigrafía como temos hoxe en día, e tenden a confundirse os castros e outro tipo de os monumentos megalíticos, cando sabemos que hai unha distancia de miles de anos. Sen embargo, na concepción da raza como configuradora da nacionalidade, esa raza celta, esa raza que se afirma noutros países, raza aria, son conceptos que aparecen no século XIX, Murguía dalle un xiro, non cae no racismo, que daría despois orixe a teorías racistas no século XX, con os fenómenos do fascismo, do nazismo, senón que considera que a raza non se ha de ter con elementos biolóxicos, os ollos azuis, o cabelo loiro, non, senón mediante elementos culturais. Somos celtas non porque teñamos trazos da raza celta, sino porque pertencemos á cultura céltica, ainda que fosemos logo romanizados. Esa é a idea fundamental e a aportación fundamental de Murguía dentro deste discurso. Evitar, e evitou de feito no nacionalismo galego, un discurso de tipo racista cando afirma que a raza está ligada non a un determinismo biolóxico, a uns trazos biolóxicos, senón á cultura, ás características da cultura. A raza non é un elemento material, senón un elemento espiritual, unha cultura, unha pertenza. O mesmo que sucede cos celtas, sucede coa afirmación doutros momentos da nosa historia. Por exemplo, o reino suevo. O reino suevo para él é o primeiro, efectivamente así foi, o primeiro Estado galego. E é a primeira afirmación de Galicia como nación, nunha fusión entre un invasor xermánico e un pobo galego romanizado, celta romanizado, como se queira chamar, que se integran perfectamente. E este reino subsiste durante século e medio, un feito que case se odia na historia española e el considera como clave fundamental que ten unha expansión máis aló do que é a Galicia actual, xa comprende todo o que era a Galicia, chegou a
para todo o norte de Portugal, Asturias, parte de Asturias, parte do que é hoxe León, é dicir, a Meseta, chegou a ter unha extensión ao reino suevo. Consideramos un intre importante. O mesmo sucede cando fala das orixes da Reconquista, é dicir, hai unha invasión árabe que rompe o estado visigótico. Para ele considera que esta invasión é providencial porque permite recuperar unha identidade galega dentro dunha monarquía, aí un tema que ainda non está plenamente aclarado, unha monarquía galego-astur, astur-galega, se o reino era o reino de Galicia, tal como afirman as crónicas árabes, que chaman Jalequía, ou se era o reino de León ou de Asturias, como se di nas crónicas cristiás, se o nome de León era simplemente o nome da capital. Sen embargo, que ten unha compañente galega e mesmo que durante algún tempo ten unha capitalidade, ás veces en Compostela. El estudia ese período, o período Reino de León, acabar en 1037, ou os período posterior na época de Xelmírez, que presenta tanto na novela inicial como nun traballo posterior que lerei despois de falar da examen. Con relación aos reis católicos, é curioso tema. A pesar de son, digamos, criticados e atacados por toda a historiografía nacionalista, por feito de destructores de identidade, uniformadores e demais, sen embargo, Munguía non nos critica, non critica Isabel de forma tan intensa por considerar que o que fixeron foi destruir unha oligarquía dos señores feudais galegos que para él era netamente prejudicial, non? Sen embargo, considera que despois, xa nos estudios que fai da relación posterior de Galicia, baixo son os Austrias ou os Borbóns, considera que por unha serie de circunstancias, como foi a privación do comercio con América, pois que se veu foi perdendo peso, perdendo posibilidades de identidade, as políticas centralistas van anulando o noso idioma, a nosa cultura, progresivamente, e xa finalmente chegamos ao século XIX, no que él considera que se está a dar un posible renacer, pensando máis unha visión de futuro, e pensando que este renacer tamén se está a dar nesa época en Cataluña. Hai que dicir que esta foi unha obra monumental, 5 tomos, e que lle ocupou prácticamente toda a súa vida. Se pensamos que sae o primeiro tomo no ano 1866, un ano máis tarde sae o segundo, e despois hai o terceiro en 1888, 1891 o cuarto, e xa finalmente o quinto tomo sae cando ele cumpriu 80 anos, no ano 1913. El mesmo fixo, hai unha reedición desta obra, hai reedición, e é unha reedición, e ele comenta, en concreto, cando se reedita no ano 1901, primeiros tomos, ele comenta que algúns dos postulados que aparecían xa non eran plenamente válidos. El mesmo aceptou, fixo autocrítica de algúns dos aspectos da obra. Xunto con este libro, esta obra monumental que é a Historia de Galicia, pois hai que citar a obra publicada en 1898, a monografía Diego Xelmírez, que é un estudio deste personaxe galego, o arzobispo Xelmírez, e a importancia e a relevancia que tivo en canto a expansión, non só desde o punto eclesiástico da sede compostelana, senón da presencia de Galicia no mundo, nesa época, no mundo cristiano, non só na península, senón todo o mundo cristiano. Esa relevancia, e mesmo coas situacións conflictivas que tivo coa propia burguesía de Santiago. Xa, continuando, vimos todo o que foi o aspecto da historia, e xa falta comentar a aportación o ensayo político. O ensayo político, hai que dicir, con relación á política, que Munguía procede de ser campo liberal. El, de feito, por o exemplo
xefe da Xunta Revolucionaria de Santiago no 68, está plenamente identificado co sistema liberal progresista, que foi a Primeira República, neses anos vertiginosos, sabemos que de 1868 a 1876, neses 8 anos, hai máis cambios na organización política española do que puido haber no mellor pois nun século. Caixa de segunda, hai unhas cortes constituintes maioritariamente monárquicas, buscan un rei en medio do conflito que supón, escollen a un rei estranxeiro, o rei Amadeo de Saboya. Este rei, nun momento dado, dimite, di que este país é ingobernable, di que se goberne, que nos gobernemos os españois, e que proclama a súa república, que ten 4 presidentes elegidos polo Parlamento nun ano e un quinto presidente imposto por un golpe militar, o general Serrano. El vive estas circunstancias, despois, finalmente, é reposta por outro golpe militar a monarquía, fillo de Isabel II, Afonso XII. El vive nestas circunstancias, el, de feito, ten amigos no goberno, cando se establecen os gobernos liberais progresistas ou republicanos, que son os que o promoven os postos da responsabilidade que tipo nos arquivos de Simancas e do Reino de Galicia da Coruña. Sin embargo, dentro do pensamento liberal, el ve que podría haber 2 modelos, e de feito fai unha crítica. Hai un modelo que foi o que se impuxo desde o ano 1833, que foi un modelo racionalista, chamado modelo racionalista, que trata de establecer unha uniformización centralista. Ese modelo foi o que creou, dividiu en 50 provincias, o Estado español, obviou a personalidade dos reinos tradicionais. Isto foi o que deu orixe ao movimento provincialista, este movimento de intelectuais galegos que en principio buscan que se fusionen as 4 provincias galegas nunha única para así poder manter a personalidade de Galicia. E este movimento que despois aparecería unido á revolución, á sublevación militar do ano 1846. Aí está a primeira fase. Murguía, sen embargo, defende un segundo modelo, que tamén é liberal, o modelo participativo, que está baseado na historia e na organización tradicional e histórica e nas peculiaridades de cada territorio. É un modelo que defende a existencia de periferias, non impón o centro sobre a periferia, como impón o modelo anterior, e sen chegar a ser federalista. É curioso como as louvanzas que recibe tanto tanto por parte de Murguía como por parte de outros autores da época, o presidente Castelar, que foi quen acabou co federalismo e incluso o modelo centralista na Primeira República. Sin embargo, Murguía busca esta armonía, unha armonía dentro do sistema liberal que permita a personalidade de cada uno. Isto que dá orixe o que será a ideoloxía regionalista. Aí prodúcese unha confluencia ou outra tendencia, que era que estaba oposta ao liberalismo e oposta ao nivel de estar en guerra civil activa ou larvada durante case todo o século XIX, que foi o carlismo. De aí do carlismo que defende, xunto co mantemento da monarquía absoluta, o mantemento da personalidade propia dos povos, as súas leis tradicionais, os seus usos propios e a personalidade das nacionalidades, o que chamamos as nacionalidades, ou entendidas naquela época como reinos. Deste carlismo vai proceder, digamos, outro elemento básico do regionalismo, precisamente a figura de Alfredo Brañas, co que van confluir na Asociación Regionalista Galega e o que vai confluir nesta teoría. Tamén, como curiosidade, do carlismo tamén vai proceder o nacionalismo vasco, en concreto da figura de Sabino Arana, tamén terá as súas orixes no carlismo, vai ser unha conversión do carlismo ao republicanismo, que
aquí vemos que no caso galego confluen os dous pensamentos no regionalismo. Sen embargo, Murguía, que integra estes pensamentos e, de feito, publica un libro que se titula así El regionalismo gallego, publicado na Habana no ano 1889, vai sentando as bases do futuro nacionalismo que se vai aparecer xa nos anos finais da vida de Murguía, no que pode ser as Irmandades da Fala, e que terá a súa expresión máis clara a partir dos teóricos de Irmandade da Fala, da Sociedade Ponte, ou do grupo de Ourense de Vicente Risco, ou xa a expresión xa se culminará no Partido Galeguista, no século XX, xa fundado no ano 1931, mediante a confluencia do grupo de Ourense, de Risco e de Otero Pedrallo, co grupo de Pontevedra de Castelao e os da Coruña, non? Esta confluencia. Este pensamento galeguista, podemos ver que Murguía está na situación intermedia. El non participa, por razóns de idade, no movimento provincialista, el vive as consecuencias, a comunidade moi nova, a súa presencia, e con esta expresión aunando precisamente o liberalismo coa defensa das tradicións e das culturas populares e da personalidade dos povos e, sobre todo, ademais, como fai de forma encendida, coa defensa da lingua, vai preparar o campo do que se expresará despois nas Irmandades da Fala. Cando falan de plena normalización do galego, que non só que se escriba a literatura, que exista a prosa, senón que apareza dentro da literatura o ensaio, que se fale, que haxa prensa en galego, que exista o galego no ensino, ou xa a reivindicación que teñen de Galicia, teña un posto na recén creada Sociedade de Nacións, xa estamos a falar no ano 1918. El prepara todo isto mediante unha síntese do pensamento liberal e mediante unha integración de outras persoas procedentes do pensamento máis conservador, como é o caso de Brañas. O mesmo sucede na Coa Céltica. Nesta tertulia estaba frecuentada por persoas de diferentes ideoloxías. Había republicanos, había liberais, había persoas que se mantían dentro dos partidos monárquicos de turno, conservador liberal, ou había caso de carlistas como Evaristo Martelo, Pausman. Todos estes convivían nesta cova. Simplemente o que os unía era unha defensa de Galicia e un amor a Galicia, claro. Xa, por ir xa concluindo, falando que son as aportacións. E comentei unha primeira aportación, eu comecei, digamos, esta